60%. Sí, sí, sí. Ele sabe moi ben quen eres ti. Sí. Abuelo de Martín. Bueno, Martín, moi ben. Bueno, de Martín e de que máis? Tomás. Moi ben, moi ben. Moi Bueno, ben. pois vai estar aquí Sí. para que lle fagades unhas preguntas, para que coñezades mellor, pois, Sí, sí. quen é o abuelo. Entón, van a empezar a facerche preguntas. Bueno, pues a ver si saben eles máis que eu. Entón, pois a ver, Verdad. empezamos con Marta. ¿Dónde naciste? Nacín en Pontevedra. ¿Dónde vives ahora? Ahora vivo en Pollo, no outro pueblo de Pontevedra. Pollo. Eso no me acuerdo. Non te Vale, acordas? moi ben, outra pregunta máis. Número dos anos, cuántos anos? Sí. Como? ¿Cuántos años tienes? 73. A ver, que máis? Número 2? ¿Qué dices tú? ¿Dónde trabajaste? Pois mira, traballei en Pontevedra e en Marín, en dúas empresas. Hoxe en día tes un hobby. Hoxe en día teño un hobby, pois sí, andar en bicicleta e camiñar. Número 3? Que máis? A ver, antes eres ti. ¿Cuántos fillos tienes? Dúas fillas. ¿Cómo se llama tu mujer? Aurora. O 4? ¿Qué fue lo que más te gustó cuando eras pequeño? Pois que máis foste a ver? Xogar ao fútbol. Sí, de verdad, non che vi. ¡Igual de blanco! ¡De blanco! Por que, hombre, veña, outra cousa. Non te podes falar como se estuvera falando con teu pai. Igual, o 5. Me con teu abuelo. Non te acordas? ¡Hola! José Antonio non se acorda. Non se acorda. Entonces, quería preguntarche que xogaban. Cando tiñas a edades, cuáles eran os xogos preferidos? Pois mira, No me acuerdo. ¿Cuáles eran los juegos preferidos cuando los nenos tenían un momento? cando eran pequenos, pois mira, xogar a pelota, que a veces tiñamos que facer unha pelota de trapos. Eso non, vos xa non o vides, que non había pelotas. Mecánicas de barro. Mecánicas de barro cuando quería xogar. No, canicas de barro, nos xogábamos ao trompo e ao aro. Sabes o que é andar co aro? Non sei como lle chaman aquí. Sí, hula hoop. Lloviador, no, cuaro Sí, lloviador. co aro é que había que baterlle unha para irlo conducindo así. Sí. E o trompo era o que máis utilizábamos, o das canicas ali non se levaba. Había diferenzas en os xogos entre nenos e nenas. Sí, os nenos, as nenas andaban a un lado e os nenos a outro daquela. Sí, eso me dixo a miña abuela. Sí, tamén se dixo, E verdad? a miña abuela dixo que xogaban con canicas de barro cando querían xogar, que as canicas se facían muñecas de trapos e de cartón e... Bueno, sei que antes se facían así, como nós facíamos os nenos, os rapaces, se non tiñamos, os pais ao mellor non tiñan tantos diñeiros cartos como teñen agora e non nos compraban pelotas, entonces amañábamos con facer pelotas de trapo, cosíanse e así se xogaba, e xogábamos en camiños, non había... Despois xa apareceu o campo de fútbol un pouco, pero cando era pequeno así non había xogábamos nos camiños que había por cerca das casas. Non había outro sitio onde xogar. Nos colegios non eran como o que tendes vos hoxe. Eran colegios, nós tivemos as clases nunha planta, nunha casa. Como se fóramos xogar onde vives ti, era unha planta sin habitacións e ali tiñamos a clase. Solo nenos, Acá non había... non podíamos estar coas nenas. No. No. De nenos non estaban. De novias. De nenos non iban ao cole. Iban ao cole, pero estábamos os nenos todos xuntos nun cole e as nenas noutro cole aparte. Noutro cole. Claro. Tu viñetes a este cole? Tu viñetes a este cole? Sí. Tu viñetes a este cole? No, porque eu non son de aquí. Eu Eu son de Pontevedra. Como se formou o campo de fútbol de Pontevedra? Cando se formou?
Pois no ano 1920, me parece, ou así. Tú nacías? Tú estabas... ¿Dónde estabas? Nosotros estábamos. Bueno, a ver, vamos a definir un poquinho as preguntas que sabedes. Antes de seguir, os nenos que están diante, queredes facer alguma pregunta? A ver. Elena. A ver, que lle preguntamos? Preguntalle de algo que queredes saber? A ver. Si que o vuelo de Tomás, vamos a aproveitar a queredes facer alguma pregunta? A ver, Elena, pregúntalle algo, a ver, que queres saber? Muller, veña. Veña. Non está. Non queres saber nada? Queres saber... Bueno, pues vamos a seguir entonces. Despois, os seis? A ver. ¿A qué te dedicabas después del colegio? A que me dediquei despois do colegio? No, Pois mira, está falando de cuando eran como despois de sair do colegio. Exacto. Pois mira, aparte de xogar un pouco, vamos a pelota, os rapaces e eso, pois tiñamos que ir coas vacas, que nos mandaban nosos pais. Ay, yo qué... Yo también. Tiñamos que ir a cortar erva. Xa cando éramos así pequenos, ou a axudarlle a meus pais. ¿Con qué cortabas a él? Non se li cunha hoz. Sabes o que é unha hoz? Sí, un poco sí. É unha... Un cuchillo que va a ir de un O lado. fouciño, Ah, que sí, lle o queran otro. chamar. Conoces o fouciño? Bueno, pois eu dixen a hoz porque me equivoquei. Estamos falando en galego e debía falar todo galego, pero a veces eu galego non sei tan ben como mellor xo sabedes vos, porque non o estudiei, pero aprendémoslo na casa cos pais. Alguna pregunta máis? A ver, que me queres preguntar ti? Es un boomerang, pero como muy afilado. Dice que é como un boomerang, a fouce. A fouce, sí, Claro, sí, sí. claro, moi ben, ten razón. Sí, sí. É así curvo, e ten un mango para coller, e así. Que estes aquí ao mellor conocen máis a guadaña, que alá donde eu me criei non se utilizaba prácticamente. Claro. Todo era a base de fouciño, como me chamaban nós. O siguiente? ¿Cómo se llamaba tu amigo más íntimo? O meu amigo máis íntimo, pois chamábase Antonio. Antonio, me llamo José Noivas. José Antonio. Tuve noivos, claro. Para chegar a casarme tuve que ter noivos. ¿De cuánto? Tuve, son 4. Moi ben. Amigas e noivos. Non foron tantas, non. Esta causou moita satisfacción facela. Había que facela porque... Pero non era... Eran noivas máis pasajeras, non eran como ahora que botan 4 anos ou 5. Ahora votaron 2 días. Bueno, eso é demasiado, Bueno, a siguiente? ¿No recuerdas cargas na escola? Que recordo, pois... Recordo, o que mellor recordo é o que aprendí no colegio. Os compañeiros, que fomos moitos, nós tiñamos unha clase de 30 e tantos. Estábamos todos, estábamos pequenos, desde 6 anos hasta 12 ou 14 que salíamos, ou que uns iban ao instituto, pero xa a outro sitio, a Pontevedra, e outros xa o deixaban, iban a traballar. Aquela empezabas a traballar máis pronto, claro. Con 14 anos xa se empezaba a traballar. Os pais o que non podían estudiar, porque non é como agora, que non había tantas, pois, eso que máis recordo, o que aprendí, o que me enseñou o profesor a ser boa persona, educado, como tendes que ser vos, verdad? Eso é o que máis recordo dos tempos da escola de pequeno. Vale? E o siguiente? ¿Cómo se llaman tus pais? Meus pais chamábanse Manuela e Francisco. Manuela Francisco. Francisco. E o siguiente? O siguiente? A ver, ¿Cuál é a cousa que tuveche máis preciada? a cousa que tuve máis especial, pois mira, de pequeno, unha bicicleta que me regalaron, porque podía desplazarme a onde quería sin ir andando.
E gustaba moito, ainda me gusta ahora, que eu sigo facendo. Cando E esa bicicleta ahora onde está? esa bicicleta xa desapareceu, non? Está rota. Está rota. Rompeu de fai, que xa fai moitos anos, non? Fai uns 60 anos ou 70, 60 e tantos. O siguiente. Que feitos te gustarían repetir máis? Que feito me gustaría repetir máis? Por o bonito que foi. Quero dicir, un acontecemento na túa vida Sí, sí. que che gustaría volver a revivir por o bonito que foi ou por o gran recordo que tes. Sí, pois mira, ese foi o que cando fixen a primeira comunión. Claro. Eh? E luego? Pois sí, que foi un momento que cos pais, cos amigos, todos, pois, A que anos? pois aos 9 anos. Non se facía aos 8. No, era entre 8 e 9, a mí tocou aos 9 porque era pola edad. E os 10? Os? Os 10. Os 10, que facía? A comunión. Non, creo, non, xa non me acordo, pero creo que era entre 8 e 9. Sí, era os Era anos. os anos esos que se... Moi ben. E o siguiente? A ver, máis. Recordas algúns recordos de 40 anos para atrás? De 40 anos, o que está... refieres a que de 40 anos para atrás, que é o que máis te chama a atención dos cambios que houve na vida, non? Porque, por exemplo, eles, nos falamos a mañá, o teléfono móvil, o internet, o ordenador, naceron, xa estaba presente nas súas vidas, non o toman, pero claro... Pois mira, un deses que recordo foi o de aprender a escribir coa máquina de escribir, aprender. E a calculadora, porque xa traballaba, e como estaba nunha oficina, nas oficinas da empresa, que era administrativo, contable, como que queiras chamar, pois tinha que facer moitos números, escribir e facer moitas facturas. Pero que non había ordenadores, e facíamolos coa máquina de escribir. E despois coa calculadora que había que conectar a corrente, porque non había outra cousa. Moi ben. Moi ben. O siguiente? Que é o que máis te gusta hacer? Que é lo que máis me gusta hacer Hoy en día. hoy en día. Hoy en día algo que... Pois mira, en bicicleta, camiñar, andar, e despois pois facer tamén labores de limpieza na finca, na huerta da casa. Teño unha viña e tamén a coido, de limpiar as cepas e todo esa... Onde tes a viña? Ainda teño, claro. Onde? Alá, en Pontevedra. Na ciudad? No, nunha finca na aldea que era de meus pais, a finca. E plantei viña e ora collo 250, 300 litros de viño todos os anos. Verdad, Martín? Moi ben. E o siguiente? Andrés? Que recordos non olvidache do teu traballo? Recordos... Da tua profesión, do teu traballo, que recordo, tes algún recordo que te marcara ou... Sí. Cando empecé, o primeiro traballo foi o que máis recordo de cando empecé a traballar, Empezaste o primer día a traballar. Claro, o primeiro día que fui xa a traballar, non hai... É así. Hombre, para. E cales son as túas celebracións? No, está moi ben, Sí. pero refiérese a si tes así, pois... se che gusta ir a mellor a unha determinada tipo de feira, ou celebras unha festa patronal determinada, Sí. ou... Ali solemos celebrar a festa do patrón, no meu caso é San Salvador. E depois gusta ir tamén as tabonerías que hai, por exemplo, como cando é de lunes de Pascua, aquí non sei se hai algo, pero alá hai, o día seguinte de Pascua hai, pola zona de alrededor de Pontevedra hai varios sitios, varios pueblos onde fan unhas romerías moi importantes, como as Cabezas, San Cibrán, Que hai? a Franqueira, que é a Lampontadeas. Ajá. O que pasa que aquí vos non vos... Hai outro sistema, pero...
Sí, no, tamén temos Tamén celebración, tens sí. esas, pois a mí tamén hai, me gustan ir a esas celebracións. E viaxes, me gusta ir. Ahora, como non traballo, pois, de vez en cando, unha vez ou dúas ao ano, pois vamos, facemos un viaxe por aí, con Iserso. Xa somos personas maiores, vamos en avión, a Alicante, Tu ir a tu muller. claro, solo nunca fun, de momento. No, solo fun cando era solteiro. Que solteiro? Solteiro. Solteiro é que estás casado, cando estás convivindo na casa de teus pais. Sí, Antes, pero si estás solteiro... antes, vos agora viaxades máis. No, sí, no. Porque eu a primeira vez que salí da casa de meus pais, cando xa era maior, foi para ir a Mili. A Mili, sabes o que é a Mili? Sí, no. Había que facer, antes, cando chegábamos aos 20 anos, había que facer o servicio militar, non, ya non. O servicio militar... Ahora non existe. No, xa non. Ahora existe, pero xa non é... Obligatorio. Obligatorio. Entonces, pois foi a primeira vez que salí da casa. Que da casa non levaban así nada máis que esas celebracións por aí. Pero onde estaba a Mili? Onde estaba a Mili? A Mili había que ir por terra ou por mar. Eu fui a Ferrol, fíjate, sabes onde queda Ferrol? E vos montaches en tanque. En tanque non, montei en barco. Que podía explicarle así un pouquiño en que consistía a Mili, porque hai algúns que sí teñen algo de idea, pero outros, eso é de novo, Non xa sei, porque además ahora xa non lle falarán. Claro. Mira, pois a Mili era que cando se chegaban aos 19, aos 21 anos, os 19 éramos que iban por mar. E os 21 e os que iban por terra. E era que te chamaban e tiñes que botar ali ano e medio ou 2 anos, como botei eu na Marina. Tu quantos anos? Eu botei 2 anos casi, menos 2 días. Estuve en Ferrol, bueno, e ali, pois, non nos por exemplo, aprendín a escribir a máquina, porque me colleron para facer un... E viches un tanque? Un tanque si vimos, e vimos cañón nos barcos, e manejei como ele chamaban? Fatime. Mosquetón, sí, mosquetón. O Ceme. No, Ceme, eu esos non nos acordei xa. E aprendín a disparar co mosquetón, que nunca o había feito, eu que nos aprendían, aí. Aprendín a pasarlle unha fergona, non sei como lle chaman aquí, ao piso onde dormíamos, que dormíamos ao mellor xuntos todos. Eu sabedes en que dormín, cando fun para ali a primeira vez? No. Dormín nun chamaballe coi. É unha especie de hamaca que se colgaba en 2 ferros. 2 ferros? Claro, había que colgar así. Ti non tes visto unha hamaca que tamén se colga como hai ahora? Pois antes era así, eu tamén nunca había visto eso. Eu teño 3 na casa. Sí. Eu teño unha. Eu teño Pois, 3 hamacas en chorro. Bueno, pero este chamaban así porque como non había moita xente, éramos moitos os soldados os que estábamos ali, tiñan que... E algúns morían. No, ningún, non tiñan nada. Eso é... A fuiches a guerra? No, eso no. A mí eso xa non me tocou, pero ali aprendíanos a eso, aprendían A disparar. a disparar. Eu non disparaba. Disparábamos nun túnel que había alejado do cuartel. Cando íbamos a aprender a tirar, pois tiñamos que camiñar no certo hacia o monte e ali tirábamos hacia uns blancos que nos poñían. E xa hai unha xente detrás. No, xente non ninguna, non podía haber, senón matábamos. Como mataban? Claro, porque se disparábamos e eran con balas, pois isto tiñamos que darlle a madeira, que poñían un tableiro e poñían uns discos para que acercara a ver quen era o que mellor disparaba, o que máis acertaba, como ora non vides a veces... E que lle daban un premio? Non nos daban premio ningún, pero era que nos acostaba. Tiñamos que aprender, e a instrucción tamén,
tiñamos que aprender a desfilar, non venes os desfiles cando hai na guerra? Pois eso, aprendeno nos cuarteles, os que ahora xa non é milia obligatoria, é voluntaria. Ahora van os que queren ser soldados, os que queren ser mariñeiros, os que queren ser tamén policías nacionales. Dime. Sí, que ano que... Ahora é obligatorio ir ao 18 anos. No, ahora non. Vos ahora xa non tendes necesidade de ir a facer mili ninguna se non queredes. Que, por unha parte, están contentos porque os muchachos, porque non se empezas a traballar ao mellor aos 16 ou 17 anos, antes, en moitos sitios non te querían a traballar, porque se tiñes que facer a mili, despois, ese ano e pico tiñas que pagarche o que aprendías e olvidabas, porque tiñas que marchar. Tiña das veces. Tu olvidaste? O que o da mili? Non. Si te está contando... Nada da mili non se olvidan. Porque botas moito tempo ali. Mira, eu botei 2 anos. Tens que pagar? Nada. A mí pagaban. Aos mariñeiros, aos soldados antes pagabanlle algo. Para... non sei, era unha especie de sueldo que tiñan. E ahora ainda se paga? Hombre, claro, ahora se lle pagan máis. Ahora se son profesionales. Pero que lle pagan? Cuales van ali a enseñar ou cuales lle van a enseñar? No, a todo. Unha vez que te admiten no cuartel, xa te empezan a pagar. Hai que facer unha especie de oposición. Hai que presentarse, facer uns exámenes para ver que as autoridades vexen os conocimientos que tes, e unha vez que te admiten, xa te empezan a pagar todos os meses, como se fora un albañil, ou como se fora un maestro, como se fora cualquier cousa. A ver, que máis por aí hai? Por aí. A ver. De pequeno tiñas gafas. No. No, No estuve, as gafas, a primeira vez que estuve que utilizar, cando tiña 30 anos. Empecé a perder vista, así que fui a ti. Dime. Que cando eras pequeno existía a tele ou a radio? Existía a radio, tele non había cando era un E pequeno. cando se inventaron os coches? Ai, os coches xa fai moito tempo Sí. que se inventaron, eso... Pero, por exemplo, sabes, os que, falando da tele e da radio, fixolle moita gracia que só houbera 2 canales. Sí. Cando empezou a primeira e a segunda, non entendía. Pero non había nin a galega tampouco. Non É dicir, había. non, a galega é algo moi reciente. Só había dos canales, primeiro un, e despois Tamén foi había- partindo outro. Tamén, tú pensabas que había, a xente pensaba, e tú tamén, que había xente dentro da radio? Ah, Sí, bueno, non te imaginabas o que era, sobre todo se eras pequeno. Eu tiña a radio, oías hablar, pero dentro da radio non, eu imaginaba que estaba nunha casa transmitindo, porque algo xa se vai... Estarías pensando que estaría hablando techo. No. Porque había personas dentro da radio. É o que estaba falando, ¿verdad? Bueno, pues tamén algo deso, pois pode ser. Tú oías moita radio? Moita. E sabes o que máis oía? O fútbol. Andando a fútbol o domingo. Sí, non vai con eso. A retransmisión dos partidos, E agora como... baloncesto? Baloncesto tamén. O meu pai. O deporte gustaba, o ciclismo tamén, cando radiaban Aquí a España. actividades ibas? Que? Que actividades ibas? A que actividades iba? bueno, ele está mirando desde a súa óptica. Sí, claro. Antes non había este tipo de actividades que tendes vos agora. Antes o que facíamos, e sobre todo, home, non sei, no centro das cidades máis grandes, porque eu non era, a profesión de Pontevedra vivía nunha aldea a 4 kilómetros. Ali onde as actividades que facíamos era de xogar un pouco cos compañeiros ou cos veciños que tiñamos ali, e despois tiñamos que traballar. Xa cando éramos pequenos tiñamos que ir coa ovella, ou tiñamos que ir coa vaca. Había cabras? Había cabras tamén. Ali na zona onde estaba eu había moitas, pero ovellas sí había. E na miña casa había ovellas, vacas e porcos. Aquí dentro da casa, porcos, tiñan un ganado.
Facían un ganado, non? Como? Un ganado. No, isto... É que non che entendín a pregunta ben. Por exemplo, se estaban dentro da casa onde Sí. ti vivías ou tiñelas aparte así nun alpendre? No, as vacas vivían na parte de abaixo da casa. Nas cuadras, como se chamaban, pero estaba, e a casa estaba encima desas cuadras. Despois algunhas, se foron facendo algunhas cuadras fora, pero en principio estaban debaixo da casa. Non caía a casa. Non caía a casa que vai caer. E sabes por que, vou te contar outra vez, sabes por que se facía así? Porque antes, hai moitos anos, non había calefacción, nin había radiadores, nin había para calentarse. E dicen que o motivo de que a xente poñía as cuadras debaixo da vivienda, onde se vivía, era porque daban calor. Alpaca. As vacas de noite ou dormientes emanaban calor de piel. E non molestaban. No. A ver, Jacobo, No, pregunta tú, A ver. Jacobo, ven. Jacobo, eres ti. Como se inventaron las ruedas? ¿Cómo se inventaron las ruedas? Uy, pues eso sí que no lo sé, pero debieron de ser que para los coches, para los coches y para tractores empezó a hacer falta Había tractores, ruedas. goma. No. Bueno, algúns había xa. Tú Na miña non idade, tiñas. non tiñamos tractor. E tiña de como se chaman así. Chimpín. O saltarín ese que tipo ese que saltas. No, Ese no. a segadora de erva que é así. No, pero esa non había. Nos, por lo menos, na nosa casa non había. Había unha persona que a tiña, pero xa para traballar, para dedicarse a cortar ervo así, en grandes extensións. Existía a Bertolina. A Bertolina, no, por ali empezou a ver, existiría xa, pero ali non se miraba. Xa empezou cando o mello tiña 20 anos ou 30 anos, pero de pequeno non. Todo se facía a base de legón e había un arado. Sabes o que son os arados? Sí. De arado, pois eso sí que o había. Na nosa casa tiña, non? E a grade para pasarle por encima o que se... Sí, pero ponía de esa vaca. Ponía con él. sí, mira, ves? Pero ti eres de por aquí? Pero son... Sí, de tribes. De Trigo, non? Pero... Pois como as cousas non son iguales nunha provincia que noutra, porque eu teño Tiñas observado. arado, pero que? Yo tiña... Arado de ferro, e tiñan que tirar unhas vacas para poder arar a finca. E tiñas burro. No, E tiñas cabalos. tampouco. E tiñades que despertar, que non vos podías dormir na mañá, que senón as vacas despertaban no día. Justamente, aí sí, aí tens razón. As mañás, ás veces, se non lle ibas a dar de comer, despertábante, porque tiñan fame e muaban. Na oficina do meu abuelo hai un arado de madeira. Sí? Pero pequeniño. Bueno, pues bien, que ben. Porque alá eu, a de madeira non hubo nunca ni na casa. E tiñas Xa había arado era de ferro, pitas. Tapitas tamén había, sí. Eu teño. Na nosa casa había vacas, porcos, ovellas, galiñas, e tuve que eu xa cantar un poquinho máis maior con eso, pero despois deixei. É a que nos dices. A que nos dices. A caño leche, porque foron morrendo, porque daba ya enfermedade, viña o veterinario, pero non lle facía nada. Xa había veterinarios daquela, cando era pequeno. Viña a ver as vacas, que se poñían enfermas, E había había correos. inyección. E había correos. Correos sí había, pero había que non había o correo que tendes ahora. Tiñamos que ir a buscar, nós, por exemplo, tiñamos que ir a buscar as cartas a unha cartería que había a 1 kilómetro da nosa casa. Andando. Andando. E tamén montabas en vaca. Montaste en No, vaca. eu... E tiñas cabalo. No. Yo dixeron. E tiñamos abellas tamén. Ah, sí.
Se chama Monteros, na nosa casa, na casa de meus pais. E cantos colmenas? Cantos? Cantas colmenas tiñas? Tiñamos dúas. Si, no, era para, máis ben para consumo da casa. Tiñades perros? E perros tamén. Cuántos? Perros e gatos. Perros solíamos ter un ou dous, depende. E gatos? E gatos tamén. Sempre había nas casas da aldea. E non protestaban os gatos dos perros? Bueno, peleaban, escapaban, non estaban xuntos. Pero sí. Dime. Como una gata que tengo en la casa de mis abuelos. Claro. Claro. tiñades Eso que non hai sempre. Tiñades que ter unha valla moi grande, non? Pero los otros... Sí, era unha valla. No, había a huerta da casa estaba cerrada con unha rejilla, como hai en moitos sitios. Ibas de caza? No, a caza nunca me gustou. E a mí tampouco. A caza non me dediquei, no. Joel, Traes alguna vez un lobo morto? Un lobo morto. Un lobo morto, no. Había lobos? Lobos había, claro. Había lobos E e había... alguna vez? No, E tiñamos unha cabeza disecada na casa? no. Joel, ven. Cando era pequeno existían os libros. Si existían os libros, sí, hombre, como non existían. O que pasa é que, mira, cando empecé, tiña un libro para todas as materias, non sei como chamades vos. Había matemáticas no mismo libro, matemáticas, geografía, lengua e todo eso. Sabes como lle chamaban? O libro. Perfeccionamiento. E na casa tiña libros. Sí, claro, tiña libros que íbamos, cando nos iban comprando a miña hermana máis a mí, íbamos regalando cando... A tua irmá? Eh? Tu quantos irmãos tens? Tiña unha hermana. Como se chama tu irmá? Chamábase Josefa. Non chamamos a ele. A mí non me gusta. Como lle chamábamos? Ahora chamamos a Josefa. Segundo sí. En segundo chamamos. José Antonio, queres falar? Nosotros chamamos a Josefa. Queres falar? Sí. Ven. Que te has... Como se dice? O Halloween celebrabas. No, aquela no. E a Navidad? A Navidad sí, hombre. A Navidad sí. Papá Noel traía unha regalo. E o Carnaval? Carnaval tamén. E o Papá Noel traía un regalo. No. Eh? O Papá Noel traía un regalo. Papá Noel non. Solo había os reyes, sí. Os Reis son Traíamos magos que te dan. non tanto como se lle trae ahora, como os traen a vos, pero non sempre nos traían algo tamén. Eu nunca creo no Papá Noel, eu sempre creo nos Reis. A mí me